Bueno, eu iba por decir que me despertei agora da siesta, pero non me despertei porque non me puiden dormir, basicamente. Non me puiden dormir porque estuve dando ya a cabeza aquí unha cousa que me generame unha dúda grandísima. Entón, vou lanzar aquí porque sempre me axuda a dormir moito. Entón vou lanzar por aquí a pregunta. A pregunta en realidade non é para vos, o sea, para vos tamén, pero é para a Xunta de Galicia, en especial para a Consellería de Educación. Eu quixera saber exactamente para vos cal é o significado da palabra concedido. Que eu estou empezando a sospeitar que estamos mirando un dicionario diferente vos máis eu, ou algo raro, extraño está pasando. Imos ver. Se as palabras son para comunicarse, as palabras teñen un significado, porque o significado é o que quere dicir a palabra. Se eu non utilizar a palabra, che quero dicir polo pensamento, pois igual o que ti entendes é moi distinto ao que eu estou pensando, querendo que ti estás entendendo. Bueno, un lío grandísimo, non? Entón, o máis rápido é utilizar unha palabra ou varias, que forman frases que teñen un significado que queren dicir algo. Pero eu estou vendo que vos estades utilizando a palabra concedido, pero que non se corresponde. A ver, porque agora mesmo está habendo moitas crianzas con necesidades, crianzas pois, que están dentro do espectro autista, ou, bueno, algo deste tipo de crianzas con unhas necesidades diferentes, non? Que teñen solicitado, porque necesitan a axuda a súa mestra ou mestre necesitan a axuda de un PT, vale? Pero o PT non está. Pero cando vas preguntar, dinche, está concedido. Pero claro, o concepto que eu teño da palabra concedido é como, por exemplo, eu teño unha edad xa, entón eu veño dos contos clásicos, non? E cando vamos ler, por exemplo, Cinderela, non? A Cenicienta, que xa vexo que estades pouco puestos en gallego. Cando vemos ese conto, pois ela quere ir ao baile, pero non ten vestido, e ven a fada madriña, entón, queres un vestido? Queres un vestido? Pois, desese concedido, plas, e aqueles harapos, como lle chamaban naquele conto, de repente convírtense nun vestido maravilloso. Concedido, o vestido está, aparece, pum, iso facto. Logo non ten que ir, porque claro, con ese vestido, con esos zapatos non vai ir andando polos arroios adiante, que chega lá, bueno, cos zapatitos feitos un Cristo. Entón necesita transportarse de alguna forma, non? Daquela non había limusinas ni cosas dese, entonces que hai un coche de caballos, non? Un carro. Pero non ten un carro. Bueno, pero ten un calacú. Entón, eu te digo, que es un coche de cabalos, que es? Pum, este calacú, pum. Desexo concedido, aquí está a carroza. Faltan os cabalos. E vio la fada madriña unas ratas que había por allí e dixo, vos que non tenes nada que facer, vinda cá. Vonas convertir en cabalos. Que es cabalos? Para o carro, que es? Pum, desexo concedido. E aparecen os cabalos. O momento, iso fato. E pregúntome eu, que está pasando na Consellería de Educación ou na inspección ou donde sexa, pero todo depende do mismo, non? Que cando ti ves que chegas á escuela e non está o PT e preguntas, eles responden, concedido! Pero ti miras e non aparece. Un día dirás ti ben con retraso, outro día, igual, outro, e así vai alá cerca dun mes e non aparece. Entón que pasa? Que se concedeu e mandaron ao sitio que non era, resulta que é invisible, resulta que concedeuse pero a partir de certa hora desaparece e fúmase como do conto de Cinderela. Porque a min, eso se o levamos ao conto, sería como decirlle a Cinderela, mira, aí ten os cabalos, pero ali só hai ratas.
Que isto pasa moito, dinche, mira que cabalos máis bonitos, e tío que ves son as ratazas da alcantarilla que non... Bueno, que son como a vacas, sí, son como a vacas, pero non deixen de ser ratas da alcantarilla. Entón eu necesitaba que alguén aquí me explique o significado baixo o Código de Significados da Xunta de Galicia, o significado da palabra concedido. Porque o que ten a xente así mundana, o que teño eu, por exemplo, non é. Ou concederon un PT invisible, e que ademais tampouco fala, é inaudible, invisible, imperceptible, que tamén se existira para que carallo quere existir, porque non vale para nada. Non me lío máis. Que alguén me explique.